Chámame Lorena. Teño 15 anos e curso o primeiro de bacharelato no Instituto Salesianos. Sendo sinceira, debo admitir que non son demasiado experta. E aínda por riba, o de estudar non vai comigo. Sin embargo, no meu expediente só se ven sobresaíntes. Contareivos como o consigo. Podo deter o tempo. Polo menos tanto como poida aguantar sen respirar. Non sei por que rayos funciona así, pero así é. Veña, rapaces, ide pensando en rematar. 2 minutos máis, eh? Un par de minutos. Para mí podíanse converter en 20. Polo xeral, por non dicir sempre, sobrame un chisco de tempo para facer boas obras. E algunha que outra non tan boa. Ben, rematou o tempo. Pasados os exames que adiante. Que tal o exame? Perfecto. Ninguén podía imaginarse que todo acabaría deste xeito.